Es uno de los actos obligados en el programa oficial. El anfitrión abre las puertas de su casa a sus invitados. Y se inicia entonces el ritual del intercambio de regalos, entre los que se encuentran los objetos más curiosos, eso sí, siempre representativos de la cultura propia. Esta mañana conocimos además a los integrantes del grupo de la República de Komi, quizá los más exóticos en cuanto a su procedencia, aunque si nos fijamos en el vestuario, evidentemente ellos se llevan la palma. Son algunas de las imágenes con las que cada año nos obsequian las jornadas de folclore, una de las citas más esperadas por el público. Realmente supón unha satisfacción moi importante o feito de que ano tras ano o público respondese do xeito que realmente respondeu. E este é o artífice de que as xornadas chegasen ao seu 25 aniversario, a resposta do público. E a satisfacción é máis grande cando a programación que fixemos é unha programación que, ademais de ser espectáculo, é un espectáculo de cualidade. Cualidade altísima. Y es que de la calidad del espectáculo ya nadie duda. Aquí hoxe están todos os grupos máis importantes do mundo que están en España, grupos de cualidade, a maioría profesionais. E responsabilidade, é unha enorme responsabilidade, pero como é unha responsabilidade que fomos adquirindo ano tras ano, que foi incrementándose ano tras ano, non é como un golpe súbito, non é unha responsabilidade que cae de repente, senón é unha responsabilidade que fomos tomando ano a ano e que temos asumida plenamente. Por algo, las jornadas han traspasado ya los límites de la provincia. En estos 25 anos conseguimos, desde a Diputación, que estas jornadas de folclore non só sean un referente para a provincia de Ourense, que está claro que o é, con participación de moitísimos cidadáns, de moitísima xente, que ao longo de todos os concellos, de todas as vilas da provincia e incluso das veciñas de Chaves e Monforte, pois foron adquirindo un interés moi importante, pero tamén son un referente a nivel de Galicia.